Bos días desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, para min, é unha madrugada extraordinaria, pois na orden de intervención do número 14 da nosa revista Nós, a xente do redor, terei o prazer de poñer voz ao poema Retallos de Ourense do meu gran amigo e mestre Santos Martín López. Retallos de Ourense. Garda Ourense con boas mañas unha historia moi cargada, baixo a calor da auga clara que brota das súas entrañas. Das burgas din que os romanos, xente de moito bañarse, chegaron a decatarse que son placeres humanos. Deberon profesar amor a todas as augas quentes e bañábanse as súas xentes para quitar calquera dor. A historia seguiu sen rumbo, os romanos xa marcharon, pero ao irse nos deixaron a mellor ponte do mundo. Chegan os suevos adiante co seu rei Mirón ao fronte. San Martiño evita a morte dun fillo do gobernante. Na Idade Media a Modiño, Ourense é episcopal, onde xa reza cada cal polo precio do seu viño. Aquí véndense os cereais, con aceites e empanada, pero ninguén vende nada se non lle deixa 2 reais. Encheuse isto de mosteiros, os Milagros, Celanova, Oseira máis Vilanova, 1000 igrexas, cemiterios. Tanta fe era residente que, admirado Cristo ao velo, deixou crecerse o seu pelo nun milagre reincidente. Despois chegou a estrada enchendo isto de adiantos, non sabería dicir cantos, algúns só trapallada. O tren foi novo carreiro, con 1000 viaductos e pontes, cruzando en coros e fontes. Achégalle o mundo enteiro. Co século XX á vista, latexa o seu casco vello. Chega a cultura ao concello e fundan Nós, xente lista. No século do mogollón, máis glorietas e máis pontes, máis estatuas e máis fontes, ata temos botellón. Esta é a historia contada en concisa redondilla, que Ourense, unha nobre vila, que deixa a xente encantada. Gracias, Santos.